Os mariscadores rianxeiros volverán mañá a traballar nas súas autorizacións. Agardan así aliviar a presión sobre os bancos de libre marisqueo e centrarse na extracción da ameixa babosa para recuperar o mercado desta especie. Vais a abrir a campaña da nosa autorización por motivos desto. Vemos que o Cabildo ve que aquí hai un crime que se está facendo co libre marisqueo, xa levamos tempo xa vendo, xa desde que se empezou a traballar, e queren abrir a autorización a partir de jueves para non colaborar máis nesto que se está facendo. Xa din que é bastante o que se fixo e hai que intentar evitar facer moito máis do que se está facendo. En principio vamos a abrir o que é a nosa zona do río, é máis unha zona de por aquí de Babosa. Vamos a intentar abrir un pouquinho o mercado xa que a Babosa, a ver o que pasa. Vamos ir intentando traballar pouco a pouco. Dende que se decretara o estado de alarma, o sector marisqueiro tivo que facer fronte a unha forte caída da demanda, derivada principalmente do peche dos restaurantes. Ahora mesmo están só os grandes superficies comprando, os restaurantes non están traballando, e se traballan só fan encargas a domicilio, cosas así. É moi pouco que se está vendendo, polo que falamos cas depuradoras. Pero, bueno, a día de hoxe, como está se vendo que o mercado das grandes superficies, non sei onde se vende, pero está aguantando, está tendo un precio aceptable. E agora esperemos que non baixe moito máis dese precio, porque senón xa non é rentable tampouco para o mariñeiro ir ao mar. Precisamente a evolución dos prezos e o comportamento do mercado determinará o desenvolvemento da campaña, que se irá regulando de xeito semanal. Vai depender moito do tema do mercado que poida haber na Babosa, na Japónica, os precios que poida haber. Sabemos que hai un mercado moi limitado e Pontevedra non empezou a traballar tampouco. O día que empecen a traballar, a ver o mercado que poida haber, aí é cando vamos a ver realmente o mercado que pode haber. Vamos ir semana a semana, virando día a día tamén, os precios e todo, e en base a eso iremos regulando un pouco o traballo.